Pois así foi a cuarta semana da preparación da Maratón de Sevilla, guiada por Ricardo Torres Cursa. Luns, 55 minutos de rodaxe. Martes, 15 minutos de quecemento máis 5 por 2 km, recuperando 1 minuto 15 máis 10 minutos para soltar. Mércores, forza tren superior, máis estiven na San Silvestre de Santiago de 5 km, que non lembro de aburrirme tanto nunha carreira, porque ao final tiven que correr só e non podía apretar. Xoves, foron 15 minutos de quecemento máis 20 por 400, recuperando 40 segundos, máis 3 minutos de recuperación, máis 3 km, máis 10 minutos para soltar. Venres, 75 minutos de rodaxe. O sábado, un pouco de monte, estiven adestrando polo percorrido do Trail de Rois, en moi boa compañía e saída moi necesaria porque precisaba despexar un pouco a cabeza de tanto asfalto e de dar voltas ali no velódromo. E domingo foi día de rodaxe con 15 km e xa con 10 km a ritmo objetivo. Acabando así a semana con 100 km, outra semana na que foi saindo todo bastante ben, incluso xa vou notando que me teño que estar freando para non pasarme dos ritmos marcados, dos que antes pelexaba por chegar. Parece que o corpo xa comeza a traballar en óptimas condicións e todo listo para a recta final, onde supoño que xa terei máis carga e máis intenso. A pola quinta semana!